Somos a familia Varela, temos unha explotación gandeira de leite. Estamos situados no concello de Santiso, na parroquia de Visantoña. Para darlle un valor engadido ao leite, montamos unha queixería. Xa somos expertos en este tema de elaboración do queixo, porque xa levamos uns cuantos anos. Elaboramos queixo dentro do que son as dúas denominacións de orixe máis importantes en Galicia, que é o Arzúa Ulloa e Tetilla. Elaboramos o leite da nosa propia granxa. As vacas son frisonas, moi guapas elas, que non. La cámara de secada, non? E onde temos os queixos, que temos clasificados en cafecha e colote do día que se elaborou, o número de pezas, e despois tamén nos añadimos que unha vez que se pasa a cámara, os 4 ou 5 días o que fai é darse un barniz, unha protección. Estos son lentillas e isto son queixos, pero que están xa en proceso de secado. Hola, chica. Hola.